Esperado. Día que parece pintado de alegría. Oxe, estrela, que xamos. Foi tempo de ver. Volverá a pillar de novo, volverá. É unha tradición da nosa cultura que chegadas estas datas a xabeleos por todos partes. Aquí estamos nós para montar o noso belén. Por onde empezamos? Pois empezamos polo principio. Polo canto portal, despois repartimos os partes. Situando o río e poñendo o muro. Porque por algo o emperador Augusto houve que ser un censo e para algo que non apuntase na súa vila de Ixo. E xa é que era de Belén. Como pulo a coña? Eu ocupo un espacio a María e José e a nena Xuxa. Onde está a festa? Que importante no Belén. Há para três reis. Com as palmas de passar e a estrela que escreveu a tua casa. E aquí están os magos facendo camiño, chegan desde o oriente detrás do sol e seguen contentos, pasillo a pasillo mirando alrededor. Las portas regalan un saco de nubes, saúdos quentiños dos rayos do sol, e veñen seguindo no seio dunha estrela que anuncia o amor. Retos temblando, moitos lugares, saltaron montañas, cruzaron os mares, xa por fin chegaron ao punto de Licia, abriuse a porta e entrou o sobrinho do señor Escrucho. Carai, como é mucho? O Natal é só unha mentira. Unha excusa para non chorrear. Ademais, que motivos? Para ser feliz. Eu estava... Que fio? Vale, que me quieres? Pois mira, ves estas cadeas? Estou encadenado as miñas maldades. De que maldade falla? Moches mochaveiro eran por negociarse. Era un xanes máis bella. Había neno rindo e xogando coa muller. Un neno pequeno abrazou-la e deixou un bico. Axúdame a brochar.
Me gusta poner el portal de Belén. Me gusta adornar el árbol. Pero sobre todo me gusta que tú estés a mi lado. Thank you.
Parece que se encontraron algo por ahí. Sí, a lo mejor a uno pequeño más o dos minutos. Mejor, aprende así, ahora es mejor que chover, ¿eh? Oh, no, mucho más. Porque están en el río, en el inicio de ese año.
Cambiaremos vacas por camellos.